26 postos participan este ano no Mercado das Flores de Cambados e un máis que na anterior edición. A feira segue medrando tanto en oferta como en demanda. Esta mañá tivo lugar a súa inauguración e entre os ramos e os centros, moitos curiosos e clientes na procura das mellores flores para os seus defuntos. A cita mantense no Salón Peña por cuarto ano consecutivo, en sustitución daquelas clásicas ringleiras de flores ás portas do Centro de Saúde. Cando estaban antes no entorno do Centro de Saúde, tiñan que recoller cada noite os postos, non tiñan vixiancia, era moito máis complexo, era incómodo, se chovía, e elas ahora aquí deixan o posto montado a noite, a mañán veñen, abren e siguen vendendo. Elles moito máis sencillo. De feito, xa vedes que hai algunhas que están traballando aquí, están facendo aquí os propios centros que antes na rúa non podían facer. Outra das vantaxes da súa nova localización é a zona de estacionamento. A comodidade para as compras seica é un factor que atrae tanto a clientes como a vendedores. Estes días, no Mercado das Flores Cambadés, participan florerías non só de Cambados, senón que chegadas de varios puntos da nosa contorna. Aquí hai postos que veñen de Marín, postos que veñen de Sanxenxo, de Barro, de Portonovo, de Caldas, de toda, non só da comarca do Salnés, sino tamén de fora da comarca do Salnés, e a comparación con outros mercados das flores, por exemplo, en Vilagarcía, no Grove tamén fan un pequeno mercado das flores, pois aquí hai máis número de postos que noutras instalacións. Nos abrimos a man non só aos postos habituais do mercado, que son un total de 7 postos que venden habituales no mercado, tamén hai unha floristería de Cambados, que tamén monta aquí un posto, sino tamén abrimos a man a outros postos que veñen de outras localidades que, por exemplo, pois teñen máis dificultade para instalarse en Vilagarcía ou no Grove e que poden vender aquí. Cuns prezos máis que económicos, o mercado vai permanecer aberto mañá e tamén na mañá do vindeiro 1 de novembro. Creemos que mañá, ao coincidir co mercado ambulante, vai ser o día de máis afluencia. Eles están en horario continuo dende as 8 da mañán ata as 10 da noite, tanto hoxe como mañán, e o propio día de difuntos están dende as 8 da mañán ata as 3 da tarde. E acompañando o Mercado das Flores, o Concello traballa estes días na posta a punto dos camposantos cambadeses. Isto evidentemente vai acompañado tamén da limpeza e do acondicionamento dos cementerios, que, bueno, se san municipais ou non, pois están ubicados no noso concello, e os operarios municipais están traballando arreo para que estén nas mellores condicións.